Un prexuízo é unha opinión preconcebida, xeralmente negativa, cara a algo ou a alguén. Os prexuízos lingüísticos son creencias negativas sobre os falantes dunha lingua. As causas dos prexuízos lingüísticos sobre unha lingua soen ser porque o país con lingua propia perde riquezas e poder por causas históricas. Os propios falantes chegan a aceptar os prexuízos contra a súa propia lingua. Un exemplo de prexuízo lingüístico é o galego non serve para as novas tecnologías. Aproximadamente, hai 6.000 linguas no mundo. Google só maneja 103 linguas, unha delas o galego. Redes sociales con máis de millóns de usuarios como Facebook, Twitter, YouTube están en galego. O galego nas páxinas web está no posto 160 de máis de 6.000.